onte coñecíamos, vamos a chamarlle alegacións ou vamos a chamarlle os informes que teñen que facer os concellos limítrofes cando se fai unha modificación puntual dun plan xeral ou cando se fai, pois como neste caso, un plan especial de infraestructuras de dotacións, como é o caso da cidade deportiva máis o centro comercial, que o Real Club Celta e o Concello de Mos proxectan nese término municipal. O Concello de Vigo anunciaba unha serie de informes e alegacións a este proxecto e nos queríamos facer algunhas aseveracións e tamén algunhas cuestións que a nos preocupan porque ademais coincide co tempo coa enésima campaña ou tentativa dos promotores da operación de Liñeiriños, dos promotores dese macrocentro comercial que se plantexa neste ámbito, pois un intento de reviviscencia do proxecto de Porto Cabral. Primeiro vamos a facer unha reflexión bastante dura e bastante evidente. Hai que ter moita jeta e hai que ser moi sinvergüenzado en ámbito urbanístico para presentar estas alegacións a un proxecto como a cidade deportiva de Mos e manter un silencio ou unha colaboración interesada con un proxecto como o de Porto Cabral no término municipal de Vigo. E o decimos por unha cuestión que non é menor, porque nestas alegacións, non son en si alegacións, sino que estes informes que emite o Concello de Vigo, se chega a poñer reparo en que se faga un centro comercial nese ámbito porque se trata de unha zona de especial protección forestal e porque se trata dun monte de mancomún, pero que tamén se di que ten unha afección importante porque se vai a eliminar unha cuberta vegetal existente que é parte dunha masa arbórea. Como se pode levar isto? Como se pode plantexar isto a un proxecto como da cidade deportiva do Celta en Mos e seguir co silencio, que para nós non é silencio, que para nós é un apoio explícito ao proxecto de Porto Cabral no ámbito de Liñeiriños. En primeiro lugar, porque a nova lei do solo, que entre o ano 2008, finalmente coas modificacións finais, ano 2009, que se aproba o Plan Xeral de Vigo e a actualidade, hai unha nova lei do solo que claramente di no seu artigo 34 que será suelo rústico de protección forestal aquel constituído polos montes veciñais de mancomún e os terrenos de alta productividade forestal. É dicir, que no plan xeral que estamos redactando, do cal, por certo, descoñecemos, o sería o primeiro que teria que facer a concelleira de urbanismo é explicar que se está facendo no plan xeral e entregar a documentación aos grupos de oposición, o suelo de Liñeiriños está clasificado como suelo urbanizable delimitado, cousa que a nova lei do solo para nós sería absolutamente ilegal. Coa nova lei do solo na man, o solo de Liñeiriños, o ámbito de Liñeiriños, que é un monte de mancomún delimitado nos anos 80, tería que ser clasificado como reserva suelo rústico de protección forestal. Non hai outra, e por tanto non hai posibilidade para nós, e de feito, se se intenta facelo, abrirá para nós unha vía penal, non queda outra que clasificalo como reserva forestal e esquecer de unha vez por todas que eso é un monte que se pode atalar e destrozar para crear un centro comercial que, por certo, cuatriplica prácticamente a superficie do proxectado en Mos, a pesar de que os promotores son os mesmos. E a pesar de que os que queren vender os dous centros comerciais son as mesmas persoas, cousa que tampouco se di. Por lo tanto, para nós, o que ten que resolver o Concello de Vigo non é preocuparse, ademais, polo que faga ou deixe de facer o Concello de Mos, que sí debe preocupar na cuestión dos accesos, sí debe preocupar na cuestión dos recursos hídricos, pero que debe preocupar é se está disposto a un enésimo centro comercial no término municipal de Vigo, si está disposto incluso a intentar colar por unha vía para nós absolutamente denunciable, como é a vía da ordenación provisional, e iso que ten que resolver o Concello de Vigo. Porque queremos un plan xeral que tamén teña en conta o que significa a destrucción cada vez sistemática e cada vez máis presente nos barrios do comercio local. Queremos tamén que haxa un estudio económico real que diga abertamente
que os centros comerciais na súa maior parte non están ocupados ao 100%. Temos centros comerciais en Vigo con tasas de ocupación bastante baixas, e digo, no propio centro comercial. Por lo tanto, eso que ten que resolver o Concello de Vigo e non preocuparse polo que plantea o Concello de Mos. E máis, as cargas urbanísticas, esa división de cargas que contiña o Plan Xeral de 2008, as cargas urbanísticas de Liñeiriños son as que sostiñan a construcción da cidade do deporte, onde iba supostamente a cidade deportiva do Celta. Por tanto, as cargas urbanísticas de Liñeiriños xa non son tan urxentes, porque tampouco son urxentes para soster económicamente a Ronda de Vigo, que é unha infraestructura que sabemos que tampouco se pode facer no novo Plan Xeral. Por lo tanto, o único interese que pode haber no desenvolvemento do ámbito de Liñeiriños dentro do Plan Xeral de Vigo é un interés particular que non é un interés público. E, por tanto, aquí entraríamos tamén en un debate que onte habría concelleira con respecto a Mos, que é a expropiación e que é as persoas que se poden presentar a esa expropiación, e é o concurso público ou a subasta que se pode dar sobre os terrenos no caso de que haxa unha ou dúas ofertas que queiran participar no desenvolvemento dese ámbito. Por lo tanto, para nós, mentras o Concello de Vigo non se poña a explicar aos veciños de Vigo que quere facer cos ámbitos comerciais e os ámbitos urbanísticos que están dentro do seu planeamento, o que está facendo son fogos de artificio, electoralismo barato que non nos interesa. Non somos os primeiros que estamos en contra de que o proxecto da cidade deportiva en Mos leve un centro comercial. Estamos traballando, levamos meses traballando con nosos concelleiros en Mos e cos comuneiros que están opostos a este proxecto, e desde logo non temos por que ir facendo alegacións que o único que sirven é para poñer o foco nunha responsabilidade que propia, pero poñerlle a responsabilidade de outro concello. Por tanto, nos vamos a seguir dicindo que Porto Cabral é ilegal, que Porto Cabral dentro do Plan Xeral futuro e dentro da nova lei do solo non ten encaixe, e que o que hai que facer é matalo, enterralo, e como se fixo con Franco, se é posible, poñer unha losa de moita pedra arriba para que non volva a levantarse nunca máis un proxecto que nunca debeu de estar no urbanismo estacional.